Hola, buenos días. O pabellón do Sar viviu unha mañá intensa, emotiva. Oriol Junyent decía adeus coa súa camiseta pendurada no máis alto. Emocionado, moi emocionado. Pero me gustou moito que podero ver la de Oriol aí. Para el vai, non? Tanto dentro do vestuario como dentro do corpo técnico. Esta foi a parte amable, o lado bonito dun partido batallado no que Alberto Corbacho levou a peor parte. Nun lance do xogo con Golubic, sufriu unha ferida nun ollo que o deixou fora de combate. Unha xogada que os árbitros sancionaron con pasos e cunha posterior técnica por darlle unha patada ao balón. Todo un desaguisado que acabou con Corbacho nunha ambulancia camiño do hospital. Foi o punto de inflexión dun partido que neses momentos o Obradoiro perdía por 10 puntos. O Sar foi unha caldeira. Kwacinski asumiu o mando. O polaco foise atos 24 puntos nunha actuación sublime. Destrozou unha e outra vez a defensa de Unicaja. A el fixeron unha cella, deu igual. Coa colaboración de Pavel, levaron aos seus a un gran triunfo ante un Unicaja que volvía a perder en Santiago. Como sempre di Oriol, o importante é ser intenso, creer nas posibilidades, pensar sempre que a vitoria é posible. O polaco completou a mellor actuación da fin de semana. Baczynski foi o MVP da xornada na Liga Endesa con 24 puntos de anotación e 30 de valoración. Todo comezou como nunha festa na homenaxe a Oriol Junyent. Pero o partido deixounos moitos momentos, varias imaxes que revelan a intensidade do choque. O Unicaja puña en xogo moito e saiu moito máis enchufado. Tulson foi como unha metralleta que aniquilou a defensa dos tres presentada polo Obradoiro. Cando os andaluces deambulaban plácidamente polo Sar, apareceu esta xogada. Dedo no ollo a Corbacho, que os árbitros castigan con pasos do mallorquino e posterior técnica por mandar o balón ao ceo do pabillón. Han zurrado máis outras veces, eu creo que isto ha sido bueno, pues mala hostia, moi mala suerte. Un gaje del oficio, ¿no? Corbacho acabou no hospital cunha ferida aparatosa, pero a priori non grave. Tras o descanso, Obradoiro mudou de pel. Estivo mellor en defensa e mesmo espectacular en ataque. O equipo foi outro. Sin ese punto de bravura, intensidade, o chamalle como queiras, é imposible desenrolar ningún plantexamento táctico. Unha bravura que tamén quedou marcada na cella de Adam Baczynski. Foron 8 puntos de sutura, pero a auténtica ferida fixo o polaco Unicaja con 24 puntos de anotación e 30 de valoración. O final, como principio, tamén houbo festa no Sar. Visitamos a Alberto Corbacho, que se recupera do derramo que padece nun ollo. Así estaba esta tarde o ala do Río Natura Mombus. O domingo, no partido con Unicaja, recibiu un golpe e tivo que ser trasladado a un centro sanitario. Corbacho, que remata a súa relación en xuño e recoñece que ninguén se puxe en contacto con el para renovar, lembra a decisión arbitral na xocada que o levou a un hospital. Me respeten un poquito máis, ¿no? Pero son cosas que a veces no son controlables y ya está, que me pitan paso, ¿no? Porque caerme al suelo pues es algo un poco surrealista e ilógico, y bueno, y luego sí que me enteré en el hospital que a través de Twitter que me habían pitado una falta técnica, pero bueno, otra cosa que no se entiende y ya está, acabo contrato y bueno, ya si hay que hablar con Obradoiro pues nos sentaremos y ya está, y se valorará todo lo que pueda pasar.